os gorilas saos mairs macacos que viven no solo endavagando pela terra, animais altamente sociáveis, vivendo en grupos de até 30 individuos. Un grupo de gorilas generalmente consiste en un macho dominante que lute contra predadores defendiendo o seu grupo. A reproducao deses animais é esencial para continuacao de súa especie ameacada de extincao. As femeas comeca o seu período de ovulacao por volta dos 6 anos de idade, mas só estará ofertéis por volta dos 10 a 12 anos. O macho dominante é o único con acceso total ás femeas, se acasalan a partir do inicio do proceso de ovulacao das femeas. E o acasalar a femea terá un longo período de gestacao que dura cerca de 8 meses e medio, ou unas ceros filotes, eles sao totalmente dependentes da mae que os amamentan seus filotes por até 30 meses e carrega o bebe nas maos durante os primeiros 4 meses. E más só será totalmente desmamado ou completar 30 meses de vida. Após os 4 meses o bebe monta nas costas da mae, e comeca a se sentir confiante o suficiente para se afastar algúns metros de súa mae por breves períodos de tempo. Cuando chegar aos 12 meses ele estará confiante o suficiente para se afastar 5 metros da mae tornándose máis independente. Grandes baixas acontecen cuando un outro macho toma a lideranca do grupo, matando todos os bebes do grupo. Os que sobreviven posúen unha expectativa de vida de até 40 anos seguindo o seu ciclo de vida no reino animal.